Benvidos a Santiago, sí. Despois de todas as enchentas destas festas, hai quen di que un chupito de caña de ervas ou aguardente despois das comidas pois que axuda a digestión. Eso será verdade? Será mentira? Pois iso, seguro que iso, e moitísimas cousas máis, e cousas moito máis interesantes que se o aguardente é ou non é digestivo, están neste libro, Aguardiente, que non fala solamente do noso, fala en xeral de toda a historia do aguardente. Miguel Ángel Gómez González. E te gastaste unha pasta, gastaches unha pasta facendo este libro, porque isto é unha autoedición que el decidiu, é unha edición magnífica, eso xa falaremos despois, é unha edición magnífica, pero que este home emperrouse en facer. Sí, é un traballo a ver. Isto surxe o xurdiu de... Eu fai 7 anos fui invitado debido a miña experiencia cos destilados. Eu empecé no ano 99 en Pernod Ricard, un dos maiores produtores de destilados do mundo, no departamento de marketing. Decía, fai 7 anos fui invitado á cata que se celebra en Liébana, en Potes, que é unha zona de España onde tamén se fabrica aguardiente da mesma forma que nós, non? Salvando que eles usan unha arte para elaborar que en vez de ser o alambique é a alquitara, igual que en Portomarín, por outra parte, aquí en Galicia. Pois fai 7 anos eu empecé a ir ali a facer de jurado, non? Deste certamen. E surxiu aí un momento, eu pergunteime a mí mismo, houve un exercicio de honestidade, que sabía eu realmente do aguardiente? O sea, que sabía eu? E preguntei, non? Dediqueime a preguntar a xente que viña ali comigo, e que sabemos? E me din conta que facendo unha pequena autocrítica que non sabíamos moito, non? Surdiu unha búsqueda. Pola miña parte. Quizás pola súa elaboración ata aí pouco caseira, non? Porque o viño sí que sempre estivo o viño bo. Sí. O viño bo entre grandes comiñas, que era o viño elaborado, o libro con etiquetaxe, dunhas bodegas, pero estaba o viño da casa. Entón non perdeu ese carácter, pero o aguardente, a boa era da casa, pero tamén se lle deixaba como de lado. Sí, bueno, aguardente, decía que eu respondera unha serie de preguntas simples, non? Que son as 5 W en inglés, non? What, where... Bueno, vos que sodes periodistas sabedelas mellor que a min. Pois eu non me acordo de todas, Quién, como, cuándo, dónde e por qué, non? E tal. Para min foi o marchamo, non? Eu dediqueime a comprar libros. Libros onde na portada poñía aguardiente, tal. Dábame conta que había 3 páxinas falando de aguardiente, de 167 falando dos restos dos destilados. Había moi pouca información. É unha pena, porque a información sí existe. Embarcacheste neste proxecto. E decidín facelo eu. Mirade que bonito, é que é tan bonito, aparte de todo o contido, mirade esta edición, é maravilloso. Si vos queda alguén aínda que dixes, que non lle agasallei nada este Nadal, e debería agasallarlle algo, bueno, mirade, é que é unha edición moi limitada, iso sí, está coidadísima, a cuberta, mirade as gardas, son da mesma cor, o papel é espectacular, ten un gramaje... Sí, é gordo, é un bo papel, e despois ainda por riba, estou falando da superficialidade do libro, despois iremos o contido. Ben, trae como agasallo 5 láminas. 5 láminas cunhas imaxes fermosísimas, todas relacionadas co mundo do aguardiente. Vale, a primeira pregunta. Contame. É digestivo ou non é digestivo? Sí, claro que sí. Todo alcohol é digestivo en general. Axuda a facer a digestión. Sí, bueno, pero sen pasarse, porque, claro, podes dormila. Incluso podes... Mira, eu no libro fago unha serie de consellos en canto a consumo, non? É dicir, hoxe en día está tan de moda estas divinidades nórdicas. O libro empeza falando dunha vinculación do ser humano co alcohol desde fai moitísimos siglos, non? Milenios, vamos a decir. E fala dunha palabra que se chama entusiasmo, que traducida do griego, quere decir poseído por un dios, entheos asma, dios dentro de mí. Hai que entender que os nosos ancestros, cando descubriron este tipo de beberaxes ou as fermentacións dos líquidos,
non tiñan conocimiento da química orgánica, da molécula, de que se hai unhas levaduras que producen. Para eles todo isto era unha demostración plausible, palpable de que Dios existía. É dicir, e de feito Dios actuaba por medio deles, non? De repente sentían a forza suficiente para ir á guerra ou para ir a falar coa namorada. O resumo era, como estaban bébedos, botaban a culpa a Deus, que non tiña nin culpa, nin arte, nin parte. Non sabían aínda o que sabemos nós de falar de neurotransmisores, de como afecta o alcohol, etc. Pero non sabían da resaca sí que tiñan que saber. Eu creo que sí, o que pasa é que perdonábana polos efectos positivos, non? Aquelo de despertar pola mañá, concho, onte armeina, gorde. Vin demasiado a Deus. Sí, demasiados. Por iso recomendo moito eu, nese sentido, non é mesmo estar poseído por Loki que por seu irmán Thor, non? É dicir, ese hai que telo moi claro. Pero que gran explicación, sobre todo os que coñecimos toda a historia de Loki e de Thor a través das películas, non? Sí, non? Claro, non é o mesmo estar poseído por Loki que por Thor, efectivamente. Non, e aparte ten que haber unha responsabilidade, é dicir, non se trata de criminalizar, que tamén se está facendo, eu creo que dunha forma absurda o alcohol, non? De feito, estáse conseguindo o contrario que se pretende, non? Apartando o alcohol da sociedade ou do feito social que ten, estáse convertindo en un feito alcohólico por sí mismo, non? Privalo de toda a esencia, de todo o senso. Entonces, por unha parte hai que ter un ejercicio de responsabilidade e por outra, fálase, outro día na presentación ocorriu, se me estaba a miña muller grabando ali co móvil, nós temos 5 fillos, non? Entonces, 5 fillos? 5 fillos, sí. Mi madriña. Miña muller, temos 5 fillos. Xa o quinto xa ten 7 anos, xa vai para lá. Xa cumpliches, con Dios e con la patria, non dice un amigo mío. Pois, decía, eu recén había leído o periódico pola mañá das mortes que provocaba o alcohol, non? Por as diversas causas, etc. Entón, parecía un pouco agresiva esa noticia. O alcohol provoca mortes e o oxígeno tamén, porque oxídanos e vamos morrendo, non? Pero nadie fala das vidas, non? Quer dizer, eu, coa miña muller, das 5 que temos, pois algunha creo que tivo que ver unha noite de bravura ou que sei. Unha noite de que bichedes a Deus. A Deus, sí. Poseídos por un dios. O bo que ten este traballo, porque aquí o que hai detrás é moito traballo, é que ti non estás só neste traballo. No, isto é unha colaboración durante os 2 últimos anos. Se decía que eu empecé a ver que non había traballos editados interesantes, pero sí que é verdade que cando te pos a investigar xa un formato moito máis didáctico, ves que hai xente como Ignacio Riols, que é o exdirector do EVEGA. Aquí hai un instituto de viticultura e enología en Galicia que traballa moi ben, non? Claro, dices, por exemplo, a un doutor en ciencias químicas, sí, a un catedrático de historia medieval, sí, a cociñeiros con estrela Michelin. Sí, hai moita xente aquí detrás deste... Claro, pero o que podemos entender en principio é, pois, xente que saiba de aguardentes, pero claro, dis, un catedrático de historia medieval. Sí, porque a hora de vincular... Porque vos descubrides algo fantástico, que hai unha placa... Bueno, está descubiertísimo xa, o que pasa é que, decir, o mellor non lle damos importancia, o que hai unha conjetura. O poñedes en valor algo, claro, que non sabíamos non sabíamos que existía. Hai unha placa aquí na Catedral de Santiago conmemorando a visita do inventor do aguardiente, que por certo é valenciano, non é galego, non? No ano 1261 fai o Camiño de Santiago e ven visitar Compostela, non? Probablemente pararía claro, non creo que houbera hoteles, non? Pararía, ele era monje. Pararía nos centros... Espera, é que a min esta vinculación da aguardente todo o tempo con Deus tenme fascinado. Brutal, verdad? Brutal. Entón, un monxe é quen inventa o aguardente. Mira, é un encuentro, eu falo dun encuentro. É un encuentro entre unha cousa que xa existía, que era o viño, non? Probablemente en torno a 10.000 antes de Cristo, non se sabe exacto, non? De feito, cada día hai novos descubrimientos, entonces a historiografía, o que podemos demostrar historiográficamente, o sea, é complicado porque cada día aparecen novos hallazgos, entonces o que sabemos hasta ahora, é o único que podemos decir, é que o viño existe fai 10.000 anos e a destilación fará uns 3.000, máis ou menos. Non se sabe ainda con exactitud, pero xa en Egipto se extraían os aceites esenciales para unha serie de pastas que se usaban en cosmética. De feito, a palabra colirio, que ven dunha pasta que se poñía, é a mesma raíz semántica que alcohol. Vale, daí vai un anexo. Isto todo está aí moi ben explicado, é máis largo de contar que isto. Todo iso, por exemplo, tamén aparece recollido correcto. Sí, hai un traballo un pouco para intentar poñer este produto en valor. Este é un produto que temos vilipendiado, antes falabas do caseiro, tal. Témolo metido debaixo das barras dos bares,
temos a botella de Macallan 40 arriba, non? Ali bonita, tal. Eu creo que, tampouco hai que baixar a Macallan, que está moi ben ali, pero o noso aguardientiño hai que subirlo arriba porque é o primeiro espirituoso que se descubre. A humanidade, a primeira bebida espirituosa, a primeira vez que se encontra o viño ou calquera bebida fermentada coa destilación, é en Valencia no ano 1260. Que teñamos constancia. Bueno, e este señor, para resumir e pechando cousa, este señor ven facendo o Camiño de Santiago, que era un monxe, chega aquí e, claro, naquele tempo tampouco que nos visitara tanta xente. Sí. A ver, si que viña xente, pero que non. Xacobeo. E entón, que lle poñen a este señor unha placa na catedral, que ali está. Eso fai 30 anos que hai unha sociedade, Ramón Llull, que é como se chama o inventor. Puxeron ya agora. Sí, puxeron ya agora, evidentemente. 30 horas, claro, 30 anos, vale. Conmemorando esa visita a Compostela. Pero que non sabíamos que este señor viñera aquí. Polo menos non está moi non se pon moito en valor, non? É unha proba eficiente. Eu pensei que lle puxeran a placa naquel momento. Sí, ti fíjate que hai dúas profesoras da Universidade de Historia de Santiago de Compostela que fixeron un traballo, por certo, impresionante, que tamén está reflejado aquí, para el Consejo Regulador. A primeira nota, nos podemos demostrar historiográficamente, repito, a primeira nota escrita onde aparece a palabra aguardiente no noroeste de España, que é onde hoxe en día ti falas do aguardiente, a xente identifica rapidamente con Galicia ou Liébana, non? Zamora, noroeste de España, León. E a primeira nota histórica, como se dicía, é do ano 1521. Fíjate. Xa choveu. Desde 1260 que se inventa hasta 1521 van uns aniños. Sin embargo, temos constancia da visita do inventor aquí. E temos dúas poblacións que son camiño obligado paso obligado no Camiño de Santiago, que son Portomarín e Liébana, con 2 monasterios del Temple. Este señor que inventa o aguardiente é defensor dos templarios, pois que traballan con alquitara, non con alambique, que é o sistema máis tradicional ou máis antigo, máis ancestral. De tal forma que todo eso crea unha conjetura. Pese a que non podemos demostrar de outra maneira anterior a 1521, é moi probable que o aguardiente este aquí con nós desde o minuto 1. Porque a caña e o aguardente é o mesmo. Sí, é o mesmo. É unha forma de identificar. Probablemente, de feito, esa pregunta fixeron no outro día, na presentación que fixemos no Centro Superior de Hostelería, e colleume a min de sorpresa, menos mal que tiña o meu bo amigo Ignacio Riols, que para min é a persona que máis sabe de aguardiente do mundo. Contestou, probablemente veña de como se chaman as holandas, que son cañas, veñen tamén lle chaman cañas, non? Bueno, hai unha serie de vinculacións dialécticas. Hai moito lenguaje doméstico neste sector. Específico, claro. E doméstico, non está profesionalizado tanto. A xente depende en que zona vallas, chamanlle dunha forma, o bagazo. O bagazo, sí. Embrujo, brujo... O bagazo supónse que é, bueno, de pouco que eu sei, o que deixa o viño, a uva machacada, e de aí, eso fermentado, o que dicías ti, de aí é onde sale... Eu te conto, o aguardiente é simplemente unha concentración. Evaporase auga, e mantense o alcohol, perdón, é ao revés. Evapórase alcohol, que se evapora a 70 grados de temperatura, e a auga queda. Entonces, vaise concentrando, é unha concentración. Se non hai un fermentado previo, non pode haber un destilado posterior. É dicir, o alcohol ven das levaduras. Claro. É química, é biología, non é magia, non? De que os antigos pensaran que era magia. E ten moita vinculación tamén con a alquimia. É divertidísimo ler todo este traballo. Hoxe estamos a falar con Miguel Ángel Gómez González de Aguardiente, historia de sus orígenes e evolución. Todo o que queiran saber sobre o aguardente está aquí, neste librazo. E digo librazo non porque sexa pesado, que tamén o é, digo, de peso, porque son unha chea de... Canto ten isto? 200 e pico páxinas. Pero que está todo recollido, non solamente da nosa aguardente, sino de toda a historia da aguardente. Facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a falar con Miguel. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Será porque acabamos de vir das festas do Nadal, pero María non fixo de todos os deberes hoxe. Como que non? Eu fixen, mira, traio 3 libros, como non fixen os pero deberes? eu agora, se fixeras os deberes ao 100%, diría, María escolleu 3 libros que o nexo entre eles é Compostela, pero un non nos cadra.
Pois non, A culpa é miña que neso non- tes razón, non- pero non- viñas mal acostumbrado Claro, tamén, claro. entón, claro, aí xa... E que estou canso despois de tanta festa, tanto turrón, tanto... Comiches moito turrón? Non, Eu este ano tampouco. non, a verdade é que na nosa casa non somos moito de turrón. Bueno, cando di turrón, É dicir, turrón, mercamos unha doces. tableta e está aínda así como falta un cachiño. É que con tanto postre, tanta comida, chegabas aos doces típicos das festas e ao final Non, a verdade é que non somos tan moito de doces, a verdade é que non. o típico vai ser papar. O típico das festas ao final vai ser papar e... Claro, e o problema é que despois agora, durante un mes ou un mes e pico, pasas comendo restos dos doces esos que non se comeron no seu momento. Entón, para levar moito mellor eso de estar comendo todo o que quedou na casa ou incluso para, xa que non podemos coidar o corpo, coidar o espírito, aquí temos tres recomendacións magníficas en galego. Hai unha que me parece especialmente original, especialmente complicada para o público, pero que penso que acada ese equilibrio que necesita. E a cal te refires ti? Aí está. Xa me parecía a min. Cando dixeches o de complicado, pero... Falaremos dela. Para o final. Comezamos. Novela Blanca Riestra, Noire Compostela. Noire, que non noite. Efectivamente, Noire Compostela. A novela comeza cunha conversa entre dous rapaces, pero Aquí en Compostela. eu recoñezo que xa... eu comecei a lelo, é certo Sí. que ainda non rematei, pero é raro xa, algo raro pasa en Compostela. Algo raro pasa en Compostela É máis en internet. É no seu mundo de internet. Entón a novela colle un mundo tan clásico como pode ser a Pedra de Compostela, A porque vida un de dos Compostela, protagonistas é unha camareira dun bar da zona bella. Bueno, e outro é un estudante de Lugo, pero que vive tamén aquí nunha pensión, creo que por aí pela Algalia, algo así, cerquiña. E entón, estes dous rapaces, tamén hai un detective polo medio, non? Un inspector, o Hai un inspector inspector Touriñán, e esa internet profunda da que tanto lle gusta hoxe en día botar man os creadores de novela negra, son os protagonistas. Profunda e negra, E negra. efectivamente. Aquí hai algo que, non sei, dá moitas voltas. É que si conto algo máis, Non contes, non contes xa... máis. É unha novela moi doada de ler, son 129 páxinas, Noire Compostela, de Blanca Riestra, gusta moito oscura, pero iba a dicir que me gustan moito as novelas que ocurren en lugares concretos. Sí. Porque os escritores moitas veces, pois por comodidade ou por liberdade creativa, crean espazos, non? Que está moi ben que hai grandes espazos, que sería do lugar onde se desenvolve a Regenta, por exemplo, non? Pero... No, aquí transcorre o primeiro capítulo xa fala da Praza da Quintana, por exemplo. Así Compostela, Blanca Riestra, Noire Compostela, unha novela na que se fala de Compostela e tamén da internet profunda e negra. Un libro curioso. Pois sí, tamén en Santiago. Tamén en Santiago. Santiago Invisible, con fotografías de Chema Ríos. Realmente este é un proxecto que vai dirixido a... Mira, se poñer aquí... É un proxecto solidario para Médicos Sen Fronteiras. Vale. Entón, son fotografías de Chema Ríos, vai acompañado dun CD con música grabado pola Real Filarmonía de Galicia, pero acompañada de xente pois como Susana Seivane, como Milladoiro... A ver. E aparte, o libro, aparte de ser fotografía... Real Filarmonía de Galicia, co voz de Carolina Rubinosa, baixo a batuta do seu director Paul Daniel e a produción de Nani García. Milladoiro, Susana Seivane, Rosa Cedrón, Nani García Trío, Jasman, Juan Álvarez, Pancho Álvarez e Linces Pop. Porque este home... Espera, acabo de descubrir aquí onde estaba Aquí. O meu conxunto musical da adolescencia, ou seja, o músico, claro, o fotógrafo na súa adolescencia foi efectivamente. músico e o seu grupo, Linces Pop, son outros dos que poñen música neste libro que ten magníficas fotografías de Compostela e, ademais, colle, pois, vou abrir o show, colle textos de xente coñecida, por exemplo. Textos, unhas veces, por exemplo, Dores Tembrás, pois, por exemplo, que poeta, pois, ten un poema, pero hai outros que teñen textos, fan algunha referencia a Santiago, fan... Aquí, por exemplo, Carlos Blanco foi o cabrín así o show, e dicía Carlos Blanco: andar, o caso é andar, con choiva ou sen ela, andar.
Para dar a volta ao mundo só tes que dar un primeiro paso e logo seguir. O calzado de Compostela, a pedra de Compostela, a choiva, os zapatos. Bueno, que continúa. Ben bonito este texto, que acabo de abrirlo así. Sí, por eso, que ten textos Pues, referidos a Santiago. É un libro que ten de todo. Estou a pensar, se aínda quedaron sen facer algún agasallo de Reis, por exemplo, Bueno, calquera dos tres que presentemos hoxe. Libro, fotos, música e textos de persoeiros moi coñecidos. E o que E o que tú decías que era complicado. Ás veces infravaloramos os pequenos. Sí, mira, Quizás xa do máis vamos a explicar complexo primeiro, dos sí, bolechas. efectivamente. É unha nova colección, este é o primeiro título dunha nova colección dos bolechas, que se titula Os bolechas, as miñas primeiras letras galegas. E o primeiro co que comenzan é con Eduardo Pondal. Un xeito de achegarlle aos galegos, aos nenos, os escritores galegos. Pondal é o autor do himno galego, por exemplo, e o que fan é, comezan, pois, quen narra a historia onde os bolechas disfrázase de Eduardo Pondal. Di, Eduardo Pondal era así, carraiolado, con bigote, con perilla, entón, Un home ben elegante, dicía aquí, un home ben elegante. Entón, comeza ca obra Os Eoas, que foi o que escribiu Pondal sobre o descubrimento da América. Entón, intercala un pouquiño de historia con un pouco de textos reais dos Eoas, non? Pero ao final que tamén lle está contando aos nenos un pouco o descubrimento da América. Efectivamente. Por iso, non só lle fala de Pondal, sino que ao mesmo tempo lle fala do descubrimento da América, ata que descubriron terra, non? Despois, ao final, tamén Falalle de Queixume dos Pinos. Falalle de Queixume dos Pinos e nombralle, bueno, que a letra do himno galego foi escrita por el, e fai como unha pequena, moi pequeniña biografía de Pondal. Naceu en Ponteceso, estudou medicina, pero logo dedicouse a... E depois ven como un glosario final. E logo un glosario, porque sí é certo que algunhas das palabras, o poñer realmente o que escribiu Pondal tal cual, hai palabras que mellor para os máis pequenos son difíciles de entender, e entón o que fai é un pequeno glosario tamén. Paréceme moi difícil... Sairán máis. De momento comezan con Pondal. Paréceme dificilísimo en 20 páxinas contar para nenos a vida de Pondal, algo da súa obra. Algo da súa obra, contar o descubrimento da América e que todo sexa dun xeito ocioso, que sexa doado para os máis pequenos. Pois, sobre todo tendo en conta eso, que Pondal tampouco é dos autores máis fáciles para nenos. Efectivamente. Os bolechas, as miñas primeiras letras galegas, de Pepe Carreiro, editado por Volanda, neste caso, centrado na figura de Eduardo Pondal, o que di María, xa unha colección que traerá moitos máis autores. Santiago Invisible, editado polo Consorcio de Santiago, por Galaxia. Santiago Invisible é un libro CD fotográfico no que hai frases de persoeiros moi coñecidos como Alfredo Blanco, Alfredo Conde, Carlos Blanco, Ángel Carracedo, Eva Veiga, Dores Tembrás, e trae música que é a Real Filarmonía e fotografías de Chema Ríos Torre, e ao final é un proxecto solidario para Médicos en Fronteiras. E esa Compostela oculta, esa Compostela negra baixo as fauces de internet, Noire Compostela, de Blanca Riestra, e que tamén é unha noveliña xénero negro, poderíamos decir. E noveliña non é infravalorando, digo noveliña pola cantidade de páxinas. Rápida. E que tamén ten moi boa pinta. Ou seja que eses son os típicos que agora lle acaban de facer un agasallo e din, ai, Dios mío, que teño que devolver. Desas cousas que nos pasan despois de Reis, pois miren que tres opcións máis acaídas, máis suxerentes. Bueno, dá igual que os tres non foran para centrados na cidade. Non tiveran un fío nexo que conductor. É que vimos moi cansados de tanta festa. O sea que para a semana ainda o faremos mellor. Esperemos a ver como van saindo as novidades. Tampouco confíen, Ata vindeira semana. La historia en principio no es muy complicada, es una chica de pueblo, niña bien. Ella vive con su padre y su madre regenta un hostal muy buen situado, un auténtico hostal de lujo, y su padre es granjero. Entonces ella tiene esos dos mundos, ¿no? Por un lado vive en un mundo clasista y por otro lado tiene el bucolismo. Y luego además ella pues sí, es prodigio, ella es virtuosa musical y encima tiene ese talento para interpretar los sentimientos de la gente que la hacen muy desgraciada. Luego está ese trasfondo de... Hay un mundo muy tecnificado que no es necesariamente real,
nos podremos ver dentro de unas décadas así, en el que hay una empresa que se llama Newtek, que desarrolla mucha tecnología puntera y la gente está encantada con ella. Pero ella es muy escéptica, no con esta empresa en concreto, es escéptica con la tecnología porque cree que nos vuelve robots. ¿Yo por qué me meto en la ciencia ficción y no en la fantasía? Porque me gusta explicarme. Me gusta hacer plausible la historia, esa es la única razón por la que no cojo la fantasía, porque yo leo fantasía épica, me encanta Juego de Tronos, pero es verdad que, claro, hay cosas que te las meten un poco por la cara y dices tú, vale, me la tengo que creer, pero oye, si tú puedes explicar las cosas, como es mi caso, de decir, oye, las neuronas se comunican entre sí por impulsos eléctricos, pues yo hago un razonamiento que dices tú, oye, ¿y si los impulsos electromagnéticos se transmitieran por el aire y pudieran interpretar las ondas de otras neuronas? Pues eso es lo que le pasa a ella. Ella no lee las mentes. Yo no creo que tú veas a una persona, si en algún momento llegamos a leer las mentes, no creo que veas una frase encima de una persona de eres idiota y leas las letras en todas. No, me vas a transmitir tu sentimiento de que te estoy rayando la cabeza. Y eso es lo que yo transmito con esta historia. Nunca pensé que ganaría un premio de este tipo y hombre, claro que lo presentas con ciertas esperanzas, porque en el fondo tú lo que buscas no es el premio, es publicar, es llegar a la gente, y yo que no había publicado nada, pues lo haces con esa idea. Pero efectivamente cuando te dan un premio dices, me han premiado por como yo soy, no sé, y el estilo que tengo, que es eso, ese humor negro, ácido, con mi toque andaluz, creo yo, y luego mi ciencia ficción heredada de mi gusto y amor por el cómic. Yo nunca me consideré ni buena escritora, ni buena locutora, ni buena de nada. Simplemente he intentado poner el alma en todo lo que he hecho. Y por eso quizá he terminado haciendo también doblaje, porque el actor de doblaje es actor y transmite emociones. Y siempre he escrito. Yo empecé a tomarme más en serio la literatura, pues puede que con 12 años, porque antes hacía mucho cómic, mucha viñeta, y de repente el dibujo veo que me limita también en mi propia capacidad manual. No sabía hacer determinadas cosas que tenía en la cabeza, a lo mejor hacer, pues yo qué sé, una Enterprise o estas cosas es muy complejo de dibujar. Con los años vas aprendiendo y con la literatura también te pasa, que no tienes el vocabulario adecuado para expresar lo que quieres. Siempre he sido muy ecléctica, o al menos lo he intentado. ¿Por qué? Porque veo y observo que la sociedad actual está demasiado especializada, le exige mucha especialización al individuo. En mi caso ha sido también, yo tuve que, como Amalia, tuve que decidirme por una profesión, lo cual me fue muy duro, porque fíjate, yo hice mi bachiller de Ciencias de la Salud, pensando en que no quería quedarme fuera con respecto a ninguna carrera, pensando en la medicina, tenía nota para entrar en medicina, y sin embargo, claro, me doy cuenta de que como me meta en ciertas carreras, eso me va a limitar muchísimo, sobre todo en mi creatividad, que no quería perderla, porque yo siempre he dibujado, siempre he escrito mis cositas, he cantado, he actuado, he hecho de todo, y por eso elegí el periodismo, porque pensé que el periodista es aquel que sabe de todo y al mismo tiempo de nada. Hoxe no programa estamos a presentar esta xoia, que é este libro chamado Aguardiente, Historia de sus orígenes y evolución. Un libro que nace do soño deste home, de Miguel Ángel Gómez González, de recoller todo o relativo a esta bebida nun libro que mezclara historia, que mezclara orixes, que mezclara datos incluso técnicos, sí. Pois todo tamén dende un punto de vista moi didáctico, pero moi accesible, pois nunha soa publicación. Vai e fai esta maravilla perfectamente encuadernada, eu penso que na tele non se ve tan bonito como, porque isto imita como metal, toda como cobre, non? Como cobre, toda como
Que non me dará conta, como cobre dos alambiques, sí. claro. De feito, a primeira idea era... Oxe, non estou moi experto, que pensei que lle puxeran unha placa o señor no ano 1200. Non me din conta que isto tan bonito tiña que ver co... Sí, de feito, a primeira idea miña era facer un libro que fora de cobre. Claro, eso é... Pasa que se me iba de... Sexto é, créeme, sexto non é barato. Esa é unha idea, a ver, como estéticamente moi bonita, Sí, pero claro... Imposible de levar á práctica. Bueno, posible, pero bueno, que non, que está moi ben. Ás veces está moi ben o contido, pero tamén é moi importante como envolves ese contido, non? Evidentemente. E ti, neste libro, contas co prólogo de Rafael Ansón, que é o presidente da Real Academia de Gastronomía. Sí, ademais emocionadísimo cando eu comentei. Temos un amigo en común que é o presidente da Real Academia de las Gastronomía del Camino de Santiago, que é Javier Hernández de Sande, que é cántabro. E, bueno, dai ven a vinculación con Cantabria por medio da cata que facemos en Liébana. E bueno, eu propuxenlle a Javier que se me facía o prólogo. E díxome, non, xa chegou eu falo co presidente meu, da Real Academia, con Ansón, e para que xo faga. E a mí me sorprendeu moitísimo a diligencia, non? A diligencia que tivo para... Como non? Por fin, me emociona, además, me hace un prólogo que a mí me deja, personalmente, me deja un pouco avergonzado, non? Compárame con Canva, compárame con autores galegos que para min son maestros. Este Canva era unha auténtica maravilla. Compara, me pongo ao mismo nivel, e a mí, honestamente, creo que non é pa tanto. E decías do continente, non só do contido, o continente é unha obra de Distrito Xermar, que é un Alberto Sánchez, que é un diseñador e fotógrafo de Coruña, que, por certo... As fotografías son espectaculares, brutales. Tamén ten moito que ver ca catedral. É o que lle fixo as fotos o Códice Calistino para os facsímiles, os miles. Todas as fotos son del? Sí, todas. Bueno, salvo algunha puntual que é de algún amigo tamén que non pudo... E algunha que compramos para... Mira, cousas. Aguardente, non solamente para chupitos. Non solamente para chupitos. O aguardiente debe... A ver, o aguardiente ten unha copa de consumo, que podía ser unha tulipa ou unha copa de coñac, onde se podan apreciar os aromas. A xente fala... nun espazo... Sí, un espacio que permita un pouco aromatizo. Por sempre vai en chupito... Sí. Date unha idea de que tamén sempre vai en chupito e a menos 22 graus de temperatura, non? A iso podes beber lejía, que tampouco te enteras do que é, non? Quero dicir, non tes problema ningún. Xa cando falamos de certos... Aí as calidades non as apreciamos, claro. Evidentemente, ese é o truco, non? E ese é o conto este de sempre do caseiro, que vou... Decir, non é verdade, é como botarlle limón ao marisco tamén, non? É boísimo, tal, bueno, vende atrás de cando se pudría, pero non de ahora. Entonces, o aguardiente requiere, aunque moita xente pensa que é un licor ou que é o único que predomina o alcohol, é unha mentira. Date conta que todos os aromas... Ben é certo que nós non temos tradición de envejecer en madeira. Se te fijas nos whiskies, coñacs, os precursores aromáticos máis comuns son a vainilla, bueno, os tostados da madeira. Pero como se bebe? Pois eu bebería despois de comer, dunha comida copiosa, e, sobre todo, ben acompañado nunha sobremesa onde hai unha boa tertulia. Pero en copa, tipo copa de coña, sen nada máis? Sen nada máis, sí. O non combina ben con... El aguardiente é realmente complicado de combinar. De feito, un segundo traballo que estamos pendientes ou mirando a posibilidade de facer, que é coctelería con aguardiente, aínda que hai moitísima xente ahora mesmo aquí, en Galicia, en España, dándolle a importancia que isto ten. Porque a importancia que isto ten é brutal. Nós somos os baluartes, os que conservamos o primeiro destilado na historia da humanidade nesta terra, non? Por iso decía antes, isto de metelo debaixo das barras, debíamos empezar a quitar en botellas del señor Cardú, pues debíamos empezar a quitar quitárnoslo da cabeza. Mira, e a nivel anecdótico, xa cara ao final, hai varias persoas. Por exemplo, aquí quería, pues está Alberto Lareo, do Manso, está Yayo da Porta, está Juan Manuel Crujeiras, está Beatriz Otelo, e máis. Está tamén un rapaz que se chama Miguel Ángel Gómez González, SOHS. Sí, ese son. E entón, son diferentes cociñeiros que elaboran pratos
con aguardente. Sí. Isto ten, o primeiro non quería facelo porque me parecía entrar un pouco, quitarlle o carácter didáctico que ten o libro, entrar un pouco no show business ou no mediáticos, tal. Son grandes amigos, non? Primeiro desos son, máis que colaboradores, son amigos personales. Son cociñeiros de primeiro renome. Sí, hombre, claro, pero bueno, tamén son personas... Ata Miguel Ángel Gómez, Tamén son personas que tamén teñen amigos, como a min, salimos por aí a veces a tomar uns tal, e cando lles empecé a contar isto, propúsenlle facer unhas recetas con aguardiente. Isto viña un pouco... Que mira, espera, claro. Isto é de... De quen é este? De Crujeira. Crujeira, sí, este é un fenómeno. Plátano flambeado con licor de cilantro, xeado de coco e biscoito de almendras. Sí, eso é un postrecillo que hicimos así para... Non o ven, a ver. Isto. Imagínate, pois isto leva aguardente. Sí. Isto Hicimos... é espectacular. El aguardiente, antes preguntábasme da capacidade aromática do aguardiente, ou decía cheu, date conta que todos os... Creo que me dicías ti, porque non penso que eu tivera a capacidade de facerche esa pregunta, a capacidade aromática. Pero é importante polo tema das recetas, quero dicir, cando nós valoramos que o aguardiente, eso só sabe alcohol, é moi forte, temos que darnos conta que os cereales, que é onde veñen outros tipos de alcoholes, como whisky, como coñá, como... Bueno, perdón, coñá veñen da uva tamén. Vodka, ginebras, tal, veñen de fermentacións de cereales, que se ti colles un puñado de cereales, pois non teñen moitos potenciales aromáticos, verdad? Logo hai que combinalos con madeira, e se dicía, nos o aguardiente, o coñá, todo este tipo de destilados que proveñen das frutas, dos froitos, os froitos teñen nos ollejos unhas potencialidades aromáticas brutales, chámanse terpenoles. Por certo, que no libro hai varias analíticas feitas por cromatografía de gases, no EVEGA, pois mostrando un pouco a potencialidade de cada das variedades galegas ou das variedades máis utilizadas no aguardiente. Pois mira, xa que chegamos ao final, eu teño que facer a pregunta do millón. E a pregunta do millón é complicada, A ver. O noso aguardente é o mellor aguardente do mundo? Eso me obligaran, casi me obligan a facelo en Liébana tamén, o mismo... Claro. No. Noso aguardente é o único... No noroeste de España, que é un pouco onde trato de ubicar... Ti saca balóns fora ante a pregunta, porque a pregunta é unha encerrona, Sí, non se pode, pero non se pode facer con ningún tipo de produto mellor ou peor, son conceptos un pouco. Detrás de todas as empresas hai xente traballando, deixando os cornos para facelo moi ben. É dicir, isto de criminalizar o que fai moito e potenciar o que fai pouco, pois a veces sí, a veces non funcionan. Son grandes verdades ou grandes mensajes que mandamos a xente moitas veces son erróneos. É dicir, a aguardiente que se fai boa en todos os lados do noroeste de España en general, porque é onde facemos aguardiente. Sobre todo o que fai boa aguardiente o que intenta facer ben, e se preocupa por facelo ben. Pero eu supoño que o que temos que comezar a aprender é a degustalo. Sí, é a deixar de vilipendialo e poñelo no seu lugar. E ter cuidado. Non ver a Deus. Sí, sobre todo a certos tipos de deuses que andan por aí. Hai que ter cuidado de como diaño, non? Como consumimos para, por se nos dá por ver a Deus por un exceso de consumo ou incluso por ter 5 fillos. Fíjate que hai moitos por aí que ven a deuses e andan facendo cousas moi raras por algunhas cidades de Europa, non... Oye, Miguel, fixeches un libro espectacular. Moitas gracias. Espectacular. E tiveches esa humildade suficiente para entender que este libro, este produto, necesitaba de moitas máis mans ao redor para facer esta auténtica maravilla. Un placer. Moitas gracias, un placer para min. Cando queiras, ou cando te... Bueno, non, un día tesme que vir falar desa conexión que tes ti con Australia. Sí, hombre, cando queras, eu son... Pero é outro día. Porque este home, grazas, Nada. Porque este home pasa varios meses ao ano en Australia, porque ali, pois, fala do que nós facemos aquí e distribúe e lles ensina, pois, todo o que se fai aquí, pero en xeral en España, o leva ali a Australia. Pero hoxe non viña a falar de nada diso. Hoxe viña a falar deste librazo, Aguardiente, en castelán. Historia de sus orígenes y evolución, de Miguel Ángel Gómez González. Se están interesados, é unha edición limitada. Son poucos exemplares porque están coidadísimos. Veñen os exemplares cunhas maravillosas láminas que reproducen fotografías que teñen que ver, isto é o bagazo, que teñen que ver ca fabricación da aguardente. Non lle perdan a pista, paga moito a pena. Nos marchamos, estamos en Correo Televisión e en Santiago Sí. Sexan moi felices.